señor Xe volva ao traballo. Volva a traballar inmediatamente. Moi ben, señor Xe. Traballe. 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 E que podo facer eu? No cuarto andar dun edificio sen ascensor, dun barrio con rúas axardinadas, dunha desas cidades ateigadas de xente, vivía o señor Xe. Todas as mañás, mentres almorza, o señor Xe lee o xornal sen saltar a letra pequena. Algunhas noticias non lle moven un pelo, outras fanlle cóxegas, e moitas danlle arrepíos desde a punta da deda gorda ata a punta do nariz. Despois de almorzar, o señor Xe, cheo de preocupacións, métese na ducha. Mentre se enxaboa, unha pregunta empeza a darlle voltas pola cabeza. E que podo facer eu? Finalmente, sae da casa e vaise en coche ao traballo. Durante todo o día, o señor Xe é incapaz de concentrarse. Cheo de preocupacións e coa pregunta dándolle voltas pola cabeza, é difícil facer as cousas ben. Unha noite tan canso estaba que quedou dormido coa boca aberta. E que podo facer eu? A mañá seguinte, o señor Xe espertou un pouco tarde. Leu só os titulares das noticias. Duchouse a toda velocidade. Logo, asomouse á xanela e puido ver o ceo claro, cheirar as flores do balcón da veciña e,
da punta da lingua, saíu a pregunta. E que podo facer eu? A veciña do terceiro saíu ao balcón e dixo: Pode ir polo pan. Dóeme unha perna e non dou baixado a escaleira. O señor Xe non puido dicir que non. Ai, que veciño máis simpático. Nunca o sospeitaría. Saíu mercar o pan, pero o que vía na rúa non lle gustaba nada. O señor Xe saíu pasear o seu can, cando a veciña do primeiro, que estaba preñada, saíu gritando á rúa. O meu neno está a piques de nacer. E que podo facer eu? Pode levarme ao hospital. Tal como estou, non podo conducir. O señor Xe non puido dicir que non. O domingo, mentres paseaba polo parque, ao pasar a carón dun vagabundo que estaba sentado nun banco, o señor Xe escoitou un ruído extraño. Sonlle as miñas tripas. Hai días que renxen como a carracas, pero non teño nada para lles botar. E que podo facer eu? Pode invitarme a comer. Ao señor Xe pareceulle boa idea e partiu ao medio un bocadillo que levaba na mochila. Regálolle a mochila. Dentro hai máis comida. Moitas grazas, señor. Non hai de que. Desde entón, o señor Xe lee o xornal sen saltar a letra pequena. Algunhas noticias non lle moven un pelo. Outras fanlle cóxegas, moitas danlle arrepíos. Pero o corpo xa non se lle enche de preocupacións, porque sabe que na punta da lingua ten a pregunta disposta a sair. E que podo facer eu? Tamén sabe que sempre que a pregunta sae da súa boca, alguén lle contesta.